Mañá venres e ao longo de toda a fin de semana celebrarase en Noia unha nova edición da Pin Fashion, unha campaña que desenvolve a Asociación Noia Histórica e que este ano chega a súa 15ª edición. Nela participarán uns 32 comercios que ofrecerán os seus produtos cun 20% de desconto. En que consiste esta campaña? Pues que todos os establecimientos asociados a Noia Histórica y que están inscritos a esta campaña tienen durante todo el fin de semana, este año durante el viernes día 15, sábado 16 y domingo 17 de mayo, todos sus productos a un 20% de descuento. Este año vamos a contar con un número mayor de participantes que en campañas anteriores. Tenemos un total de 32 establecimientos que participan. Tenemos productos de moda, moda infantil, calzados, deportes, etcétera. Es decir, una amplia variedad de productos, a todos ellos a un 20% de descuento. Ao cumprirse o 15 aniversario desta campaña, a patronal noiesa decidiu tamén introducir algunha que outra novidade, entre elas un sorteo especial de 500 euros. Este año estamos de aniversario, para ello tenemos un sorteo especial. Este año vamos a sortear un total de 500 euros. ¿Cómo se participa en este sorteo? Pues bien, a medida de que se va comprando, a todas aquellas personas que compren se le van a entregar unos tickets y el día 18 tendrá lugar un sorteo telemático. El número premiado se le van a entregar 500 euros con la particularidad de que este año se van a tener que gastar en un único día. Na presentación da campaña tomaron parte tamén o alcalde Francisco Pérez e o director xeral de Comercio, Gabriel Alén, que destacaron a importancia desta iniciativa de cara á promoción do comercio e hostalería da vila. Sabedes da miña traxectoria no ámbito e teño unha sensibilidade especial, pero creo que é moi importante porque o que mantén a vida dun pobo é o comercio. Entón, nese sentido, ides a ter sempre a colaboración do Concello de Noia e tendes unha oportunidade magnífica para visitar este fin de semana a Noia e disfrutar das actividades que ten programadas Noia Histórica, de disfrutar da súa hostalería, do seu patrimonio e do comercio, por suposto que sí. Felicitarvos e agradecer tamén, como non, ao Concello. Este é un camiño que temos que percorrer todos xuntos, a Asociación Concellos e a Dirección de Comercio da Xunta de Galicia, todos xuntos, como digo, a prol do comercio local, un comercio que está a pasar por moitísimas dificultades, pero un comercio que tanto nos aporta, a vista está todas estas rúas cheas de actividade nun día a día. Por lo tanto, animarvos a todos a acercarvos aquí a Noia e a participar nesta campaña. Ademais de degustacións de lambetadas e música nas rúas, o domingo, coincidindo coa celebración do Día das Letras Galegas, haberá tamén hinchables na Alameda, completándose a programación coas actividades organizadas dende o Concello para a conmemoración desa data.